Son Pablo da Bella Escola y estou aquí representando a cultura urbana de Galicia dende Noia. Bueno, a Bella Escola brota dun ambiente baseado no breakdance aquí en Noia e digamos que vai madurando este proxecto a nivel artístico e vai collendo pois a outros artistas como do ámbito do beatbox e do DJ, ata a formación da asociación en 2009. Agora estamos a facer 10 anos este ano, por fin. Bella Escola. Bueno, aquí están os compañeros da Bella Escola, está Sergi, Rubio e Alberto, e o que nos une ao final pois é que acabamos vindo sempre ao mesmo punto de encontro, que é a rúa dun pobo pequeno aquí perdido en medio de Galicia. En Noia é pois, un caso singular, porque desde o ano 82 existe o breakdance, non? Comecei bailando na discoteca Mandingo, que está aquí ao lado, e comezaron a desenvolverse pues, as primeiras batallas de break. Estamos na residencia dos o que chamamos aquí os militares. Pois aquí pasábamos horas e horas bailando. Noia é unha vila moi ligada, sobre todo, ao ámbito cultural, ao cine, á produción literaria, á pintura, moitísimo. Eu que coñezo Galicia, que levo 10 anos co tema da Bella Escola dando voltas por aí, non se me ocorren moitos sitios máis adecuados para desenvolver calquera tipo de proxecto cultural ou artístico. Penso que bueno, que vedes que é unha preciosidade. E é moi singular vivir nunha vila como esta. Aquí pasábamos os veráns bailando, botábamos os cartóns. Despois de estar adestrando aquí, o que fixemos é ir á Casa da Xuventude. Co tempo, pois, o que fixemos foi formalizar unha asociación para poder solicitar a reserva desas aulas. Sí, breakdance é o nome comercial, que digamos que o nome que nos chegou a nós desde Estados Unidos a través dos medios de comunicación, non veíamos cal era o entorno no que se desenvolvía esta disciplina, non? Que, bueno, que había algo detrás, o que chamaban b-boying, que se facía ali nos barrios do Bronx, en Harlem, Brooklyn. E, bueno, b-boying é o nome original desta cultura, que abrenga algo máis que simplemente ocio ou deporte, sino un estilo de vida, e é o acrónimo de Break Boys. Pola traducción, tal cual, os rapaces que bailaban os breaks, os beats. Eu cando empecé a bailar tiña 16 anos. Xogaba ao fútbol, coñecín o mundo da danza, gustoume moito máis e dixen, bueno. Pois o que me gusta de bailar, sobre todo, é a libertad que te aporta. El chamase Rubén, é meu irmán. Bueno, el leva cinco anos bailando. Eu empecéi, funo introducindo e ao final gustoulle e agora está aquí. Me gusta bailar porque para mí ya es como algo diario, algo ya forma parte de mí. Thank you.